Si, señor, eu tamén o vou tomando de vez en cando. Chegamos a unha idade en donde temos que cuidar a nosa flora. Entón, pois, aí andamos, Tamén, ten toda a razón do mundo. Nada, un produtazo, encántame, que non hai que ir ao Cáucaso a por el, de que o temos aquí. E pensando ademais que son dunha vaquiña galega. Mirade para aí que campos había aí. Mellor produto de calidade de cercanía, pois non hai. Viva Galicia. Mola moito. Poñemos a cocer o arroz, que é o que máis tempo o coñor nos vai a levar, non? Así que para adiante. Tarteira ou pota, mellor dito. Xa o temos hidratadiño o arroz, ese vai enseguida. E despois imos a potencialo con esa ensalada. Vai quedar moi ben facedeo, probadeo, e o comprobaredes. Moi ben. Pois aquí temos, eu vou a sacar a miña boliña fantástica, encántame esta boliña para cocer o arroz. Gústame moito. Queda todo recollido. Esta. Vine comigo, imos aquí á pía. Por iso de non manchar, hai unha culler, un segundo, unha culler. Por iso de non manchar, sabedes? Aquí. Bueno, mirade. O que vai dar a sabor a estas albóndegas, digamos que a salsa. Moitas veces, cando facemos as albóndegas convencionais, non? Pois solemos usar unha salsa de tomate, ou quizás facemos nosotros unha salsiña pois con unha cebola, un allo, botamos despois un poquinho de tomate, podemos aromatizar un pouco, cada un. Este é un xeito un poquinho diferente. Esta salsa que vamos a facer non só para esta receita, e que válenos incluso para aliñar unha ensalada. Unha ensalada das que faremos a partir de agora, que chega aí todo brao e demais, todo este tempo que temos. Pois pensade niso. O arroz moito non nos vai aromatizar, o que é dicir, si nos vai aromatizar, pero non está feito para o arroz. Porque un arroz como este, basmati, co arome que ten, que precisa? Xa non precisa moitísimo máis. Moi ben. Para dentro, aí vai, o 9, e deixamos sal, un pouquiño de sal. E logo sal despois vamos a correxir na propia ensalada, con sal e con pimenta. Ben, eso deixamos aquí aparte, aí, e aí. E poñémonos ca carne. O primeiro, un cunco. A carne. Aí vai. Para dentro toda. Ben. A miña culler. Desfacemos a carne. E aquí comezamos xa a maxia. O do por que estas albóndegas están tan ricas. Mira, tamén hai outra cousa. Algo que temos que ter en conta xa desde un principio. Por eso comento agora. As albóndegas, estas de cordeiro, vai levar solamente unha fritura, vai pasar solamente pola sartén. Non vai a despois a cocer como coce na salsa de tomate que moitas veces facemos a tarteira, fricimos as albóndigas, as doramos toda por fora, e despois coce a mellor 20 minutos nunha salsa de tomate ou... Aquí non, aquí solamente a sartén, vale? Solamente vai a ir fritidas. Polo tanto, se facemos albóndigas así, cando chegue o calor ao centro da albóndega, fora está torrada totalmente, está negra, non? Por moito que baixemos e non se pode desfacer e toda a historia. Por lo tanto, que é o interesante neste prato? Facer albóndigas pequeniñas, que non sexan moi grandes. Entón aí temos a certeza, a seguridade, de que toda a carne vaise cociñar, inclusiva de dentro. Non hai máis explicación que esa, vale? Ben, comezamos. Un pouquiño de pemento doce. Pouquiño de comiño. Outro pouquiño máis de curry. Isto para gustos.
E agora comezamos a picar, machiño. Agora xa se acabou a vagancia. Agora hai que comenzar a traballar, a coller o coitelo. Que pena, non? Estar aquí botando, así. Que doado iba a ser todo, Veña, imos mesturando pouquiño a pouco, que non enchoupe un anaquiño de carne toda a especie, sino que xa repartimos desde un principio por toda a carne, para igualar todos os sabores. Coitelo. Ben. Vale. Dous dentes, poden ir os dous, tranquilamente, pero incluso eu que somos amante do allo, estou cansado de dicilo, ademais o digo para que vos animedes e incluades os allos nas vosas dietas, o que dudades aún, porque de verdad que igual co kefe, é medicina natural. Pero, inda así, neste caso, son comedido. Pensade que o sabor ten que ser común, vale? Ten que ser, é dicir, o demais tamén ten que resaltar. Se metemos aí 2, 3 cabezas de allo, vai a apagar o sabor do resto dos ingredientes. Vale? Veña, picamos ben, ben picadiño, que non aparezca por aí un anaco, que todo isto este ben picadiño. Bueno, teño un machucador. O machucador tamén o podíamos facer, No, acordeime tarde. Pero así, o que sí temos todos na casa seguro que é un coitelo. Machucador ao mellor todos non, pero un coitelo seguro que temos, así que mira. Vale. Ben. E listo. Adentro. Vou ir á villa a limpar un pouquiño para quitarlle o olor ás maus e máis o coitelo. Moi ben. Veña, agora si seguimos. Perixel. Estou mirando aí o arroz. Cando comence, 6 minutos, a lume máis ou menos forte, e despois de 18 minutos. Facede caso, aos consellos, non tratedes todos os arroces por igual. Sobre todo agora, que antes chegaban aquí 4 tipos de arroces, non tiñamos máis. O bombo largo e deixa de contar, non. Pero agora non, agora, agora medio te perdes da cantidad de arroces que hai. E cada un del, pois ten as súas propiedades, o seu xeito. Eu merco tamén moitas veces o arroz a granel, pero sempre, inda co sepa. Vou xunto a rapaz e tal que está ali, oye, como fago? Canto tempo? Tanto tempo de cocción. Comezas con tanto fervor, pero despois baixes e demais. Moi interesante. Vale. Dentro. Ben. Seguimos. Doce. A parte 12, metémoslle con estes dátiles. Quitamos o oso. Outro que di que tamén son superalimentos, non? Os dátiles, di que é bon. Bueno, pois hoxe resulta que vamos salir sendo Superman todos daqui xa. Non, sí que é certo. É un azúcar natural. Se queremos unha chuchería, mellor non hai mellor chucherías que estas, E deleitar un pouquiño o padal con algo doce, aparte dos postres desta chebó, que son todos tamén moi da terra, moi naturais, nada, hai pouco que... Mirade, así en tiras, e unha vez que o teñamos en tiras, vai aí, vale? Nunca expliquei, porque eu penso que está máis explicado como coller o coitelo e demais, non? Ahora todos os cociñeiros e tal, bueno, pois é o xeito. Pero sí que insisto na forma de coller o coitelo, porque
porque é moi importante ergonómicamente. Últimamente hai cantidad de operacións de aquí, de boneca e demais, sobre todo a xente que traballa cas maos e tal, compañeiros que teño eu que están en limpeza e sufren moitísimo as maos, non? Por o esforzo que hai que facer, e hai que operar é algo moi doloroso, moi fastidiado. Entón, aí hai que mirar pola ergonomía do traballo. Na cociña tamén pasa moito. Como cociñamos, se non teñamos unha boa ergonomía, o traballo despois sufre moito. O mellor xeito, o digo, non é porque eu o diga, o digo porque é como mantén a boneca. A boneca vai así. Se agarramos así, pódese nos ir. Resbala, non? Pero se agarramos así, de feito o callo que temos os cociñeiros, todo este callo, é precisamente de estar con esta parte do coitelo sempre aí posta. Por iso non sale aí o callo do cociñeiro que lle chaman, non? Moi importante, como agarrar o coitelo, moi importante. Despois, a partir de aí, pouquinho a pouco, aprendes a cortar se queres. Pero sí que hai que aprender a agarralo. E a mí me dá máis xeito así, bueno, vale, como queiras, pero non o estás facendo ben. Sí. As cousas... Veña, seguimos mesturando un pouquinho máis e quédanos as olivas. Eso. Vou collelo grande, Se non, non me dá xeito. Aí está. E tamén danlle ese toque, non? Que nos lembra tanto a Turquía, esas comidas especiadas tan sabrosas. Eu incluso, a ver, aquí estamos traballando con isto, pero eu incluso na casa, cando facemos asados e demais, o típico churrasco de cerdo, costela de porco, non? E moitas veces traballo con cantidad de especias destas antes de poñer a brasa e as deixo 12 horas macerando aí con un pouquiño de curry, con todos estes sabores, un pouquiño de cúrcuma, e deixo ir macerando despois, ostras, un pouquiño de aceite de sésamo, despois poño en riba das brasas, que o aroma que hai, brutal, que rico. E dice, pero que estás facendo aí? E dice, como ule? Moi ben, daqui quédanos a xema do ovo. Aquí un cunquiño un pouco máis grande, porque efectivamente non vou a tirar a clara. No. Eso adxunto para unha tortilliña. E adentro. Fora. Fora. E fora. Moi ben. Listo. Veña. A carne picada, lista. Quédanos cocer o arroz e facer a salsa de kéfir, que é o que vamos a facer agora mesmo xa. Isto se o facedes pola mañán, a primeira hora, o deixades na neveira, despois facedes as albóndigas un par de horas despois, as tedes xa rebozadas e listas para botar na tixola e xa tedes o chullo listo. O día anterior. De noite, moito máis non. Mellor no día. Traballar ca carne picada sempre mellor no día. Sí. Moi ben. Veña, isto fora. Imos a neveira. Imos aló. Aí vai. Co kéfir. Collemos. E agora meterlle tralla. Como lle metemos? Un pouquiño de azucre. Neste caso vai moreno. Un pouquiño de comiño. Un chisquiño, mirade, mirade o que yo vou botar, a proporción de un vaso de yogur de queixa, de kéfir. Isto. Nada máis. Non vos pasedes. Sal. Por certo, non salei a carne, teño que salar a gala. E pimenta. Aceite de oliva virxe extra. E un pouquiño de limón. Vou remoxar isto xa.
un pouquiño de limón, unhas pinguiñas de limón. Quieto. Aí, nada máis. Ben, temos o arroz cocéndose, a carne que vou salpementar agora na neveira, a salsa facéndose. Que nos queda? Nos queda montar o arroz. Cando este frío deixamos a refriar un pouquiño, non vos queimedes, porque evidentemente tendrá que ir un pouquiño morno para que sexa ensalada, non? Emplatar, pouco máis nos queda. É un chisco dun ollo. Vou recoller isto, vou esperar a que remate de cocer o arroz e imos a comenzar a facer as albóndegas. Un biquiño, un chisco dun ollo, ata agora. Ben, xa estamos frixindo. Oi, ten unha recendo xa espectacular. Espectacular. Bueno, abondo, de aceite. Vale? E despois, como se fan? Que non hai que facer boliñas. Non ten moito, facemos un par delas. Nada, collemos o que facía antes, o que decíamos antes, de non facelas moi grandes. Si o que vamos a intentar facer é que queden compactadiñas, vale, que non haya moito oco ao redor. O ser cordeiro ten unha parte de grasa importante. Esa parte de grasa é que o que pode facer que se abra un pouquiño a albóndega. Pasa cando facemos croquetas, como hai un exceso de grasa no interior. Se algunha vez fixechedes croquetas de cocido e botachedes touciño e demais, non sei se levarías algunha sorpresa, pero eso sole abrir. Pois aquí pasa exactamente igual, pero mirade, levo aquí como un minuto, pois fai falta. Ahora, tampouco tanto, como teñades 4, seguida facedes. Vedes, todo un minuto queda completamente compactada, queda moi ben. Quitamos así un pouquiño de fariña e volta para fora. Esta está un pouquiño aberta. Hai que traballar un pouquiño máis. Ben, veña outra. E aí o teño ao número 9. E vou baixar un pouquiño, A ver como temos isto. Vale, perfectas. Estas as retiramos xa. Fariña, botei sal, botei a pimenta, retiramos e agora sigo frixindo. Aí está. Listo. Vedes? Ben pechadiña. Pasar, pois ao mellor un pouquiño máis, que as de tenreira, pero podemos facer a bola exactamente igual. Veña, retiramos estas. Tiñades que ter un fuciño, non me encaso de decirlo. Tiñades que ter un fuciño aí diante da cámara. Esa última foi a última que botei. Vamos deixar un pouquiño máis. E vou meter estas 4 que teño aquí. Porque esta aroma das especias é que é inconfundible, non? E cando, non sei se a baixachedes algunha vez, non? Por aí por Turquía e demais, pero dá gusto. E cando temos estes produtos galegos xa aquí, pois, que vos diga, a mí, enchese o peito. Enchese o peito do orgullo e satisfacción. Vale. Menta. Perixel. Puxen aquí, xa escoei, o 90% da auga deste tomate está escoada. Deixei aquí por si quería soltar algunha auga máis. Fora. A cebola. Picadiña. Cando digo un brunoise, isto o doble de brunoise, vale? Moi picadiña. E se é moi forte para a ensalada, lavades un pouquiño con auga do grifo. Cando cortades o primer corte, lavades e aí xa solucionades a metade. Moi ben. Remexemos un pouquiño, tendo cuidado de non romper os graos de arroz. Limón. Aí vai. E aceite de oliva virxe extra.
Vale, unha volta. A menta espectacular queda aí. Moi rica. Vale. Ensalada feita. O que nos faltaba da salsa de yogur, que non lle botei hasta ahora por isto de que non abrandaran os pistachos, para dentro. Aí. E o ceboliño igual, para dentro. E agora o único que me queda é empratar. Vémonos aí. Na esquiniña da mesa, mentre eu remato de facer isto, chiscous un ollo. E nada, estou con vos. Ata agora. Hoxe apostamos por especias e cordeiro para montar este prato. Cocemos o arroz e facemos a ensalada co tomate, a cebola, a menta, o limón, o perexil, sal, a pementa e o aceite de oliva. Para a salsa precisamos unha cunca dun bo kéfir e mesturámolo con comiño, azucre moreno, ceboliño, sal, pementa, aceite de oliva e pistachos. Para facer as albóndegas mesturamos a carne de cordeiro, dátiles, olivas negras, o dente de allo, perexil, unha xema de ovo e as especias. Pasámolas por fariña e frixímolas en abundante aceite. Empratamos coa ensalada de arroz, a salsa de kéfir e listo para comer. Preparadevos, para disfrutar, dun pratazo. Podo asegurar, co pistachiño ahora crocante por aí, ca menta, despois ese toque fresquiño de ceboliño, que lle botamos agora por encima, máis a ensaladiña de arroz co seu limón, que tamén suaviza o cordeiro, xunto ca menta. Temos aquí para sorprender o cuñado un domingo de Pascua, cuidado. Unha aperta, un biquiño, e ta outro día. Chao. Tú.